Chamoume Xesús. Que quería? Ofrecerme un posto na Alcorta para a próxima marea. E dixéchese que sí, E dixe, sen consultarme. molestache. Non podo rexeitalo. Levo xa 2 meses sen traballar e os cartos gastanse. Ademais, agora temos que pensar no pequeno. Veña, Renata, non te poñas así. Sabes que é o meu traballo. Non vai pasar nada. Agora se adiviño. Sabes predecir o futuro? Non, pero... Pois eu sí. E o que vai pasar é que ti vas a seguir embarcado. E cando veña o neno eu voume ver soa. Iso non é certo. Sí. Sí que o é. E se cando naza o neno non estás, que fago? Chámote pola radio para contarcho. Iso é injusto. O que é injusto é ter que criar un fillo soa cando se ten un marido. Eu xa pasei por iso, non estou disposta a repetir.